Os escolares do Instituto de Valga verán satisfeita unha das súas demandas, a creación dun espazo pechado onde poder realizar actividades e eventos no exterior nos meses de inverno. Utilizando a propia pista do centro, a Xunta creará unha cuberta que os protexa das condicións climatolóxicas. E ven a responder un pouco a, como dicía, as necesidades que plantexaron, pero tamén a dar espazos cubertos ao alumnado do IES, é dicir, espazos cubertos que xa antes eran moi demandados en base á climatoloxía que tiñamos en Galicia, pero ahora como, é dicir, na era COVID, pois todavía máis. A instalación da cuberta terá un custo de 200.000 euros. O proxecto dá continuidade a outro iniciado pola Xunta que xa permitiu cubrir as gradas da pista. Cubrir este espazo vai quedar totalmente diáfano, con unha fileira de pilares por aí metálicos e enganchados en esta estrutura que xa está aí preparada para eso. Esta estrutura metálica diáfana vai a estar coberta por unhas planchas tamén na súa parte superior e perfectamente quedará o espazo para poder practicar os deportes ou bueno, pois para o esparcemento típico da arquitectura pedagóxica da que estamos agora facendo as obras. Debido ás restricións da COVID e para protexer os escolares dos temporais, o Concello instalou unha carpa no centro para que os rapaces puidesen realizar as súas actividades. A cuberta que instalará a Xunta solucionará ambas cuestións. Nos permitiría realizar actividades no exterior do centro durante todo o ano, porque este centro caracterízase por ser moi dinámico nese sentido. Organizamos en agostos, entroido, mallos, carreiras populares, xogos populares, distintos festivais durante todo o ano. Entón, para iso necesitamos dun espazo que nos asegure que non dependemos do tempo que vaya a facer. O proxecto está rematando o período de licitación. A previsión é que as obras comecen a finais de ano. A instalación da cuberta non afectará a normalidade do curso escolar.